Para empezar esta entrevista, o primeiro que me chamou a atención da súa obra foi a gran presenza que ten a nosa terra e as costumes populares. Sabendo que vostede desta comarca, como pensa que influiu a súa experiencia, as súas vivenzas a hora de escribir as obras? Pois é fundamental. Un escritor ten que, antes de escribir, necesita vivir, necesita experimentar. E para mí unha das experiencias que máis impacto me deixaron foi a de vivir, de criar nunha terra, nunha aldea, a de vivir traballando na terra con os meus veciños, a de escoitar as súas historias, a de vivir tamén nun val como o de Laíño, no que entra o río Ulla, e co río Ulla, que ali chamamos mar, pois as marés que enchen e levadan da Arousa, que traen barcos, lanchas, dorgas. Creo que é fundamental na miña literatura a presenza, efectivamente, da terra propia. Pois, despois, nas súas obras como Pensanao e Iña, aparece o franquismo nesta zona en Galicia. Como chegou a esa temática do franquismo, seu interese por por varios motivos, Pensanao. Pois moi ben, é difícil, é unha obra moi difícil, e Iria é ainda máis complicado. Pois Pensanao era unha obra na que se falaba do franquismo, efectivamente, pero tamén se falaba dunha sociedade, dun mundo que eu non atopaba nos libros de historia, e que eu quixen levar esa novela, e era a miña aldea, tal e como era, tal e como a mí me contaron. É dicir, a presenza de indianos, de americanos retornados, pero comprometidos coa República, indianos americanos ricos, pero que non iban á misa, poño por caso, e que despois, no 36, tiveron que fuxir, tiveron que escapar, debido ao fascismo. E a mí sempre me interesou moitísimo pois iso, como ese horizonte desas familias, desas persoas, se viu brutalmente tronzado. Abandonaron a terra buscando a melloría en América, regresaron con esa melloría, implicaronse en proxectos de mellora non só para eles, sino para todos, porque neste caso concreto, ademais, fundaron cooperativas para o desenvolvemento daquela terra, e no 36 o fascismo tronzou ese horizonte. E eu iso non o vin retratado na historia, e iso era moi próximo, non só por ser na miña aldea, sino mesmo na miña familia. E ao lado deso estaba tamén todo o que eu oíra, todo o que eu fui indagando oralmente na miña terra acerca de como era aquel pasado, e como era a vida na terra, e todo o que eu experimentei traballando nela. Pero, sobre todo, a idea que eu lía en xeral de que o labrego era un ser sen cultivo, un ser alleo a toda a innovación técnica, e un ser alérxico á asociación, ao asociacionismo. Entón, o que eu descubrí é que na miña terra, e toda Galicia despois, iso era falso, que o labrego sempre estivo apostando por innovacións técnicas, xa desde a época da República, de antes, e como o labrego tamén estaba organizado en cooperativas, ainda que, claro, o fascismo tamén esmagou todo ese horizonte de mellora e transformación no campo. E ainda hai outro fío máis que a mí me interesou, que é o amor, e como o fascismo puido. Esta é unha historia de amor inventado. Pensanao, ainda que hai personaxes que teñen que ver coa realidade, todo ten que ser nansello, pode ser fansello, a miña aldea, todo é o amor tamén, porque tamén o fascismo tronzou moitas historias de amor. Eu quixen reflexar aí unha especial, además, na que era a muller un pouco protagonista na relación, María e Amaro, que recordar que se chamaban os personaxes. Para continuar, vostede escribiu tanto ensaio como narrativa e novela.
Que é o que leva a plasmar o seu traballo en tan diversos xéneros? Pois poesía, narrativa e ensaio, non? En poesía, eu accedín á literatura a través da poesía do instituto, onde estudaba, en Padrón. Tiña de profesor un extraordinario poeta que recitaba moi ben, que se chamaba Bernardino Graña. Ese foi un modelo para mí. E despois, cando a vida me devolveu á miña aldea e construímos un valo, un muro comunal entre os vecinos aos sábados durante 2 anos. Foi unha experiencia que me encheu tanto, tan importante na miña vida, que eu necesitaba cantala. Necesitaba contala ou cantala. En ese caso, había que cantala. Entón escribí un libro, un poema que se chama O Valo do Monse, cantando esa odisea, esa épica da xente da aldea, homes, mulleres e rapaces, que se unían de costas a todas as institucións, ao concello, ao monte, a todos, para faceren algo que necesitaban e que os unía. Un valo para soportar unhas terras e aí facer o que seguimos facendo hoxe, o San Xoán e as festas da aldea, un campo de bolos. E aí necesitaba cantar iso, porque eu chamei á prensa, mira que isto creo que é importante, ninguén me facía caso. E dixo, pues, teño que facer un poema, e fixen un poema. E outras veces hai que contar, porque o que conto en Iria, do mundo do mar, ou o que conto en Pensanao, do tempo da República, e todas as esperanzas que había, e os traballos que había, iso require, penso que o xénero da narración. É moito máis complexo, son moitos datos os que compre manexar, entón, nese caso, creo que, pareceu mellor optar pola narración. En canto ao ensaio, pois eu necesito facer ensaio porque son profesor. Eu, desde que son profesor no instituto, e desde que fui profesor no instituto, deime conta que as historias da literatura non me gustaban nada, parecíame que eran, tiña moitas eivas, non? Entón, non é porque eu me sentise dono de unha ciencia especial, simplemente porque eu quería que os meus alumnos visen a literatura de outro xeito, de outro modo. Entón, empecé a investigar e a escribir. E o meu soño, vou te dicir a ti, porque non lle dixen creo que a ninguén, é, se teño forzas e tempo, facer un novo relato, unha nova historia da literatura galega contemporánea. Estou no século XIX traballando con Rosalía, traballando con Sarmiento, e o meu soño sería poder facer esa historia da literatura contemporánea para quen son o meu fin principal como profesional, que son os alumnos e as alumnas. Bueno, para rematar, por o seu interese por Rosalía, sendo vostede presidente da Fundación Rosalía de Castro, que é o que o levou a interesarse polo legado que nos deixou Rosalía e por conservar o seu patrimonio cultural? Pois tamén iso, que Rosalía, eu non entendía os libros de texto como podían decir cousas de Rosalía, como decían, esas visións que nos daban de Rosalía. Entón achegueime a ela por iso, achegueime a ela porque era da miña terra. Ela tamén cantaba a mesma terra que eu canto. Ela tamén falaba, hoxe non o dixen, da hinchadiña branca vela que entre os millos corre soa, misteriosa pura estrela de vento en torno dela para a miña boa boa. Esa dorna que pasa polo Ulla. Ela tamén é, polo tanto, da miña terra. Ela fala de como chama mi viño pola banda de Leño e pola banda de Lestrode. Meu pai era de Lestrode, miña nai é de Leño. E iso non é que che dea xa aí un aquel de rosalianismo, non? Pero, é dicir, é algo próximo, Despois é unha figura que eu creo que é unha figura riquísima, extraordinaria, que é todo un emblema para Galicia, e por iso me puxen a estudar, a recitala, a explicala, e por unhas casualidades que ten na historia, pois acabei de presidente da Fundación, pero, bueno, iso é circunstancial. Pois, moitas grazas.